Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, benvidos unha semana máis ao Xornal Escolar. Hoxe imos asistir a unha clase do futuro, da man da recén inaugurada Aula Newton da Tecnópole, onde aprendemos a pilotar un avión. Estamos con David Ballesteros, que é o coordinador educativo da Aula Newton da Tecnópole. Podes nos contar un pouquiño en que consiste esta aula? Sí, bueno, este espazo no que estamos é o que chamamos Aula Newton e aquí o que facemos é actividades educativas moi interactivas orientadas a temáticas concretas. Agora mesmo estamos facendo un módulo que é de matemáticas e aeronáutica. Entón, o alumnado que ten que facer é aprender rudimentos matemáticos ou repasar cousas que xa estudou para aprender a crear unha misión de voo. A actividade finaliza pois pilotando un simulador de voo real. O sea, que aprenden cousas que no colexio no. Sí, máis que nada cambia o enfoque totalmente. Todos estudamos os graos, os cambios de minutos a segundos, e non era moi divertido, penso. E aquí o que facemos é atopar a aplicación práctica na vida real. Neste caso sería deseñando como voar un avión e trazando o rumbo correcto na túa viaxe. E xa levades un par de semaniñas de funcionamento, que tal está indo a cousa? Ben, moi ben, os alumnos están moi motivados, parece que funciona moi ben o modelo de eso, de asociar as matemáticas con a vida cotiá. E hoxe estamos con alumnos de Monforte, como é o funcionamento para os colexios desta aula? Claro, veñen 36 estudantes e facemos dous grupos, 18 e 18. Entón, durante unhas 2 horas, o que fan é o módulo que estamos a facer agora de matemáticas, e o outro grupo fai un obradoiro sobre drones de forma complementaria. O sea que os outros están agora aprendendo a pilotar os drones, que tamén son un poquiño futuro, non? Sí, exacto, é un campo con moitas posibilidades e o que buscamos é que toda a mañá estea asociada ca aeronáutica e as matemáticas. Entón, iso, repartimos o grupo para que o aprendizaxe sea máis eficiente. E cal dirías tú que é a importancia dos alumnos para os alumnos deste tipo de iniciativas? Claro, ao final é fomentar as vocacións científico-tecnolóxicas. Precisamos que cada vez máis estudantes teñan estudos científico-tecnolóxicos para poder seguir mellorando socialmente e cobrar a pensión cando sexamos maiores. Uxi e Aitana van nos contar o que están facendo hoxe na Aula Newton. Estamos aprendendo a voar un avión cun simulador. Pero antes estabades facendo unhas contas, pa que servían? Para saber os grados ao que hai que voar e as rutas do avión. E vos xa fostes unhas privilexiadas, que os vosos compañeiros aínda non probaron isto. Que tal a experiencia? Pues muy bien. Que fixestes aí? A ver, como funciona eso? Contanos un pouco. Pues le dimos a la marcha para coger velocidad y ir controlando cómo sube el avión. E que tal se ve isto pa ahora ir a un de verdad? Pues da mucha impresión. Sí. E que é o que máis vos está gustando de aquí da aula hoxe? A min probar isto, porque paréceme moi interesante para ir probando como xirando e baixando para a velocidade e tal. Pero claro, eso sin as matemáticas de antes non vale, non? Claro, es que sin saber lo de antes, los ángulos, pues no puedes hacerlo. Estamos realizando un plan de voo. E iso que é un plan de voo? Tú sabes o que É é? un plan que temos que facer para poder navegar no sistema de voo. O sea, se un piloto quer ir de aquí a Madrid, ten que pensar antes por onde vai, non? Claro. E como calcula? Cunas reglas, facendo cálculos, anotándoos aí. Son moi difíciles os cálculos? A maioría sí. Porque, a ver, de que van os cálculos? Son multiplicacións? Que hai que facer aí? Pois primeiro temos que medir coa regla estas millas náuticas, temos que medila e despois pasar o tempo a horas, minutos, minutos e segundos, e os grados, norte, noroeste, etc. E tendes que ir probar o simulador? Sí, vamos ir luego. Claro, e tendes ganas? Sí. Si non, isto non ten gracia, se non hai despois o simulador, non? Claro. Claro. Hugo, que estades facendo xa aquí na aula Newton? Hoxe estamos facendo drones, estamos probando como voan e aprendendo. Nos estamos facendo con cobre, cartón e é bastante difícil. Bueno, pero vádelo conseguir e vades ter que voalo por aí, non? Sí. Estás deseando que chegue esa parte? Claro. Claro, pa eso viñemos, verdad? Sí. Os teus compañeros xa algún voou? Sí, pero de los que estaban hechos allí. E que tal o fixeron? Bien. Contanos así en secreto, que tal o fixeron? Mal, porque se le enredó el pelo a una en el dron. Miriam e Laura xa pilotaron un dron e vannos contar que tal a experiencia. Ben. Moi difícil. A ver, ao principio costa pillalo, pero despois xa ben. Este construístelo vos, non? Sí. E como foi o proceso? Pois tiñamos esto que se instruccións, tiñamos isto que é de como cartón, e despois lle pegamos unha cinta de conductividade. E logo, pois, puxémoslle estas aliñas. E logo temos que conectar este couso co móvil para poder levantalo e usar. Esa é a parte que está dando problemas, non? E como cada ano, o Centro Médico El Carmen entregou os premios do seu concurso literario para escolares El Jardín de las Letras, que este ano estivo adicado aos heroes do 2020. David Morante, o director do Centro Médico El Carmen, poderíanos contar un pouquiño sobre o concurso? Por fin lo hemos conseguido realizar, sacar y dar los premios cuando pudimos, ¿no? Y dedicado este año a los héroes del 2020, ¿no? Bueno, los héroes del 2020 ya pasaron, ahora nos quedan los héroes del 2021. Pero bueno, en principio, bien, me ha gustado mucho lo que han escrito y bueno, y nos ha hecho mucha ilusión que hayan participado tanta gente, claro. Laura Sabucedo e Carla Tato foron as gañadoras do certame do Centro Médico El Carmen e leron para nós as súas cartas tan sentidas. Titúlase Unha humilde heroína. Ourense, sábado 18/5/2021. Querida Concha, son a túa sobriña Laura. Recordarásme porque son a única da casa que os antigos sábados, antes de bicar a boa, bicábate a ti na meixela. Hai un considerable tempo que non nos vemos, e iso non me gusta nada. Pero agora estarás a preguntar por que che estou a mandar esta carta, non si? O Centro de Saúde El Carmen propuxo un concurso no que temos que facer unha carta ao noso heroe do 2020. Estou 100% segura de que agora estás extrañada. Eu, heroína eu non son unha heroína. Sei que moitas veces equivócome, demasiadas, pero esta non é unha delas. Pode que non sexas a heroína de todo o mundo, pero si es a miña heroína. Como ben sabes, hai relativamente pouco tiveches a operación do cancro, e algunha vez pensei como deberías de sentirte todo o 2020. Detectáronche o cancro en xunio e estiveches encerrada na casa sen asistir a ningún lugar, xa que eras de risco. Illácheste. Non puideches ver a toda a xente que ti amabas, que non é pouca. Tiveches que pasar por todos os tratamentos da quimio vendo como se che cae o pelo. Contan que o tratamento da quimio é moi duro, pero estou segura que pasalo soa é moito máis duro. Por iso ti és a miña heroína do 2020, porque representas todo o que quero ser, valento como a ti. Non quero terlle medo á vida, aspiro a ser como a ti, Concha. Pode que non todos saiban a túa historia, mais con esta carta quero amosar unha humilde heroína como a todas, que me ensinou que en tempos duros como nos que andamos a vivir é cando xamais se pode perder a esperanza. Grazas, unha morea de bicos, a túa sobriña. Queridos héroes del 2020, sé que este año ha sido difícil, por eso me gustaría enviar mi agradecimiento a todas las personas que lo han hecho más fácil. Quizás lo mejor del ser humano surge en momentos donde la sorpresa, el miedo y la incertidumbre alinean nuestro día a día. Y de esta mezcla tan desconcertante y rara surge mi humilde carta. Digo humilde no solo porque todavía soy una principiante en la redacción, sino también porque estoy segura que es demasiado poco para todo lo que han hecho millones de personas, héroes a veces invisibles en esta pandemia que a día de hoy todavía estamos afrontando. Primero, agradecer a los sanitarios y científicos por estar siempre a nuestra disposición y encontrar una vacuna que de momento ayudase a evitar tantos contagios, hombres y mujeres que no entendían de otra bandera que no fuese la del esfuerzo. También dar las gracias a los empleados de los supermercados por estar trabajando cuando apenas conocíamos el virus y exponerse de esa manera hacia él. Verdaderos valientes, siempre tras pesadas trincheras de protección que supieron llevar con gallardía. Agradecer a la gente que respetó la cuarentena, que supo quedarse en casa, pisos, chalets, apartamentos, estudios, habitaciones de pisos reducidos. Lo importante era no contagiar ni ser contagiados. Los profesores y profesoras también tuvieron un papel importante en esta terrorífica pandemia. Ellos se esforzaron por hacer un aprendizaje diferente al que estamos acostumbrados, pero del que, pese a todo, disfrutamos y aprendimos porque mantuvieron viva la llama de la motivación. Igualmente, dar las gracias a los padres que ayudaron a sus hijos en los deberes, que tuvieron que estar jugando con ellos para que no se aburriesen, que cuando salían a comprar siempre se acordaban de ellos y les compraban algo. Padres a los que no les importó disfrazarse de alegría y serenidad a pesar de la que estaba cayendo. No quiero dejar tampoco de lado a los negocios que vivían del turismo y hostelería, que tuvieron que cerrar tan repentinamente y quizás algunos llegaron a cerrar por definitivo. Bares, hoteles, restaurantes, oficinas de viaje, acostumbrados a vendernos un rato de ocio, de felicidad y de encuentro con amigos. Colgaban el cartel de cerrado sabiendo que disminuirían. Contagios a costa de no poder incrementar ingresos. Inolvidables las personas que salían todos los días a aplaudir a las 8, admirando la lucha que la sanidad tenía que sobrellevar. Las 8 se convirtió en unos segundos mágicos y energizantes, no solo para los que recibían merecidamente el calor de tanta gente, sino para los que aplaudimos y con este gesto mostramos esperanza y confianza en que esta situación llegaría a su fin. Los vecinos hicieron que esta hora fuese la favorita de mucha gente, ya que muchas calles jugaban a las cartas, conversaban sobre diversos temas y algunos llegaban hasta hacer una discoteca. Para mí, y seguramente que para muchas otras personas, este ha sido el año más difícil y tormentoso de toda nuestra vida. Gracias a todas estas personas ha sido más llevadero, pero a la vez triste, por el hecho de no poder estar cerca de mucha gente que queremos y extrañamos, y que probablemente llevemos sin ver tiempos, o si los vemos es a través de una pantalla. Quedan muchos héroes y heroínas sin escribir en este papel. En cada renglón, en cada palabra, sinónimo de esfuerzo, solidaridad, se esconde cada uno de ellos. Son personas anónimas, de cualquier edad, de cualquier empleo, cuyo único objetivo ha sido mostrar su capacidad para luchar ante situaciones adversas. Gracias y mil gracias. Ahora, cuando pienso lo que me imaginaba que haría a principios de 2020, me resulta gracioso. Quizás solo yo llegué a pensar que este sería mi mejor año, pero anda si me equivocaba. Hasta pronto. Hasta ese día libre de virus. Aínda nos queda moito xornal escolar, pero antes de seguir imos facer unha pausiña e agora mesmo voltamos.